Precisamente nas festas do Carmen de Foz imos deternos un pouco máis, concretamente no día previo á celebración festiva, para destacar o traballo que existe de fondo na elaboración das alfombras florais. Ese día todos os veciños da localidade de Mariñá volcanse de forma desinteresada cun único obxectivo: engalonar as rúas de colorido para engrandecer o paso da Virxe. Todos os anos, o 14 de xullo é unha xornada frenética para os focenses. Ese día os veciños pican as últimas flores que colocarán nas rúas da vila polas que pasará o día seguinte a Virxen. Unha tradición mariñá de moitos anos que aínda se conserva e que se segue a manter coa mesma devoción. Fai 25 ou 30 anos que se adornan as calles de Foz. Cando pasa a Virgen sempre se adornaron. Incluso eu recordo de pícara que se botaban sábanas e colchas bordadas para que pasara a Virgen. Cada rúa é adornada polos veciños da manzana. Esta, a do Xesús Nazareno, é a máis longa de todas, con 180 metros de longitude. Para vestila de gala precísanse dun longo proceso que comeza 15 días antes da cita festiva. O primeiro paso é elexir o deseño. Logo, hai que facerse con material. Que estos son máis ben donativos que nos dá a xente. A xente que ten hortensias sempre nos regala a flor para estas fechas. O ciprés mándanolo o Concello. O Concello corta cipreses que hai plantados así en sitios estratégicos como no Cantel, nos colegios ou en algo así, e cando hai unha poda esperan a esta época para que nosotros podamos recollelo. E despois o que temos é serrín, que non o vístedes, pero vou volo enseñar agora, que é serrín que está pintado, está teñido, e con este serrín está cribado, e con este serrín facemos un fondo tamén, un fondo para lograr o que queremos, o diseño que queremos. E finalmente, moita man de obra para obter o pétalo que poucas horas máis tarde dará forma á gran composición final. Todo un pobo se volca esa noite para vestir as rúas con pétalos de cores. Unha tarefa sencilla, pero que precisa dunha boa organización. Temos unha plantilla feita, marcamos a plantilla no suelo, despois cada un temos organizado, aquí vai hortensia, aquí vai outra flor ou aquí vai serrín. Entonces a xente máis ou menos dices, oye, mira, máis ou menos non, dices exactamente, aquí vai serrín, e ponen serrín, como está marcado no suelo, é fácil. Nenos e xóvenes saen á rúa para continuar ca tradición dos seus predecesores. Pois estamos botando o ciprés para facer o fondo verde, e despois o clavel por aquí para facer máis o tono da bandeira de Foz. O traballo non acaba ata altas horas da noite. E un dos problemas ao que se enfrentan sempre é a meteoroloxía. Por iso, ao amencer, úsanse bellas fórmulas como rociar agua con cola para fixar o pétalo ao pavimento. Todo un traballo meticulosamente coidado que os visitantes inmortalizan coas súas cámaras e que culmina co paso dela, a Raíña dos Mares. E se o mes de xullo tivo un calendario festivo completo, agosto non se quedou atrás. En Mondoñedo retrocedimos o pasado ca súa festa medieval e destacamos unha das moitas citas gastronómicas que tiveron lugar en agosto, a do Pemento de Mougán, cun gran éxito de convocatoria, por certo. Vexan. O Pimento de Mougán, no concello de Guntín, foi un dos protagonistas das numerosas festas gastronómicas deste verano na nosa provincia. O 5 de agosto, máis de 1000 persoas participaron nunha degustación gratuita deste produto que é único. É o único pimento que nace hacia baixo. Todos os pimentos nacen hacia arriba. Este é o único pimento que nace hacia baixo. E, bueno, despois as características, pois, bueno, que é un pimento moito máis carnoso, ten unha forma, como podeis ver, diferente a todos os demais, e, bueno, é un gusto exquisito. Para demostralo nada mellor que probalo, a opinión é xeralizada. Buenísimos. Buenísimos. Mejor que los del Padrón, porque son más carnosos, es un pimiento más relleno, tiene un sabor muy distinto al de Padrón. Y esto no pica ninguno, a no ser que los pidas, o sea que hay que disfrutarlos con un buen mencía. Para os que, ademais de degustalos na festa, quixeron levalos a casa, puxéronse 300 kilos á venda, a 5 euros o cento. Já levo moitos anos comprando, son extraordinarios, por eso repito, porque me gusta moitísimo. Na parroquia de Mougán hai uns 30 produtores deste pemento. Nos últimos anos, a súa produción creceu en máis dun 60%, pero o gran salto cualitativo será conseguir a indicación xeográfica protexida pola que loita a asociación desde hai anos. Porque eso de poder vendelos con etiquetados con pemento de Mougán, eso sería unha bomba xa, eso xa sería igualar aos mellores de Padrón, así vamos. O pemento de Mougán é un bo exemplo da riqueza que supón a posta en valor dos nosos produtos autóctonos de calidade.
En xuño foi Vilalba e en agosto Mondoñedo o que retrocedeu no tempo ao medievo. Baixo a atenta mirada dun dos mindonienses máis universais, Álvaro Cunqueiro, a Praza da Catedral e o seu casco histórico acolleron dúcias de postos nos que se vendían dende produtos gastronómicos ata artesanía. Pero a principal nota de cor puxerona os propios veciños ataviados con traxes daquela época. Pouco a pouco, gracias ao pobo, tamén hai que dicilo, porque o pobo sumérxese moito na época e cada un crea o seu propio personaxe e o vive. A cita non podían faltar nin o bispo nin o rei Alfonso VII, que concedeu a Mondoñedo o título de cidade en 1157. Dama de honor das nosas mesnadas. Estades de acordo? Sí! Estades de acordo? Sí! Isto é unha forma de que a xente se meta un pouquiño no papel, aínda que non veñan vestidas de siglo XIV, XV, XVI, pois bueno, de calquera maneira, a xente que leva un título como que acabamos de darche, suele coller un pouquiño esta idea nosa, e é raro que non repitan. Este mercado, que se ven celebrando dende hai 20 anos, está a gañar cada vez máis peso na economía de Mondoñedo. Porque é un mercado onde ve moita xente, é no Brao, onde hai moitos turistas, é unha aportación económica para os hostales, para os restaurantes, os bares. Entre numerosos turistas, algúns dende moi lonxe, mesmo de Florencia, onde tamén se organizan feiras medievais. Esto es mucho más vivo, aquí la gente lo vive mucho más. En Florencia es mucho más artificial. Aquí se ve que todo el pueblo vive esto. Da gusto. A cetrería, cunha exposición de aves rapaces, foi unha das actividades que máis interese suscitou. Tamén foi tempo para o deporte. Os amantes dos coches antigos deronse cita en Portomarín, na quinta concentración de vehículos clásicos organizada pola escudería Portomarín Sport. E pola contra, os máis aventureros non se perderon o sexto Criterium aéreo de Rozas, no que se desenvolveron varias actividades. A peza clave do certamen foron de novos paseos aéreos, aínda que tamén houbo quenes se atreveron a tirarse desde a avioneta en paracaídas. Do 21 ao 24 de xullo, o Aeródromo de Rozas acolleu o sexto Criterium aeronáutico e a Volta Aérea a Galicia. O certame é o único de España no que o público ten unha participación activa. Vamos con la 28 Vuelta Galaico-Duriense, pero en las vueltas aéreas solo disfrutan los pilotos, ¿no? Entonces, lo que hicimos fue crear un certamen en paralelo para que de alguna forma disfrute toda la población que quiera. Bautizos aéreos nun avión militar, voos acrobáticos e saltos en paracaídas foron as actividades que atraeron os máis decididos. En el aire, sensación de libertad total. As pistas de Rozas foron tamén o punto de partida e chegada das avionetas da Volta Aérea Galicia. El rally aéreo, bueno, es una especialidad deportiva que consiste en varias disciplinas en las cuales bueno, se desarrollan en navegación, en crono, en observación del terreno y por último, cuando llegan ya al aeródromo, es el aterrizaje de precisión. Nesta edición participaron tripulacións de Lugo, Caldas, Madrid e Navarra. Esta última foi a vencedora da proba. Compito con Jesús Mas desde hace muchos años ya, sobre todo en pruebas internacionales, y a esta vuelta llevo viniendo muchos años. As exhibicións dos avións contra incendios e do helicóptero da Garda Civil completaron o programa do Criterium aeronáutico, no que a principal novidade foi, sen dúbida, a aterraxe en Rozas das tropas de Star Wars. Na primeira fin de semana de setembro, os protagonistas foron os coches e as motos de época na quinta concentración de clásicos organizada pola escudería Portomarín Sport. O encontro incluiu un roteiro pola comarca de 37 kilómetros. Os tres primeiros clasificados recibiron premio. Participei neste rally con un Alpine A110, un modelo 1100 fabricado no 68. E, bueno, a verdade é que levoume 4 anos restauralo, gracias á colaboración de amigos, mecánicos e máis de meu pai tamén. A cita acudiron un total de 60 coches, cada un ca súa propia historia. Desde moi pequeño colecciono coches a escala e, bueno, vi este que se vendía de un chico que conozco en mi calle, barato, e con ahorros, pues lo compré para irlo restaurando pouco a pouco. Levo uns anos xa participando. E que lle parece? Bueno, pareceme moi ben, está cerca da casa e hai que colaborar co pueblo
e procurar facelo o mellor posible. Entre as 24 motos participantes, esta foi a que levou o premio a mellor restaurada. Comprou-me meu pai en Murcia e restaurámola entre os dous pouco a pouco. Tamén houve recoñecemento para o coche que veu de máis lonxe, este Mini do 73. Cada vez que o quitas xa limpalo, lavalo, secalo e agardalo, claro. Que non se oxide, e iso é o máis importante. Ademais da sexta concentración, para o ano que ven, a Escudería Portomarín ten un proxecto máis ambicioso que supoñería unha importante proxección para a comarca. A nosa idea é xuntar os 4 concellos da comarca e organizar aquí unha Copa de España de rallies, pero de coches clásicos de competición. Gracias ao convenio de colaboración entre a Escudería e a Fundación TIC, elaborarase un vídeo promocional do encontro deportivo.